O Vindeiro Luns comenzará en Porto do Son o campus de surf e bodyboard, que se desenvolverá atopén rescatro de setembro. Clases de iniciación, perfeccionamento ou charlas medioambientais desenvolveránse nesta primeira edición. O surf continúa medrando no concello sonense nos últimos anos, e isto pódese comprobar coa chegada de novos eventos, como o campus que se vai desenvolver a partir do Vindeiro Luns 31 nos areais do concello clases de mellor a iniciación, charlas mediomintais ou obradoiros para coñecer o material empregado a hora de facer as tabuas estarán incluídos neste campus. As prazas son limitadas e continúan abertas para todo o co codesexe. As inscripcións poden realizarse na mesma escola que organiza estas actividades, Área Longa Surf. O Concelleiro de Deportes foi o encargado de presentar esta nova iniciativa. E animou a participación de todos os rapaces do concello, ademais de agradecer a labor que fan os surfistas ajudando a bañistas que sofren algún tipo de problema nestes areais. Eu quero animar a todos os nenos e non tan nenos a que se apunten neste este campus que é unha forma de empezar neste neste deporte que moitas veces, claro, son hai que fazer desembolsos grandes polo material, pero é aquí onde temos a, a curti que é o que nos vai facilitar todos estes medios que necesitamos para facer o deporte. Tamén queremos facer un pouco hincapé porque é un deporte que, por desgracia, aquí no, neste Concello non tivemos socorristas, é un labor que está facendo tamén nos últimos anos increíble, están sacando cantidad de xente da agua e salvando a vida, e creo que é algo importante que teñamos en conta para futuras colaboracións. Do mesmo xeito, Curti, o monitor do Arialonga Surf Club, falou dos aspectos técnicos lembrou as actividades englobadas como clases de yoga ou de seguridade en auga para controlar os medos ou identificar as correntes que poden darse no mar. Ademais, indicou que haberá unha pequena festa de clausura para todos os inscritos. Facemos, faremos videocorreccións para que eles vayan vendo os seus progresos dentro da escola. Faremos charlas medioambientales, porque tamén é unha parte moi importante eh, dentro da escola eh, pois concienciar non só aos nenos, sino tamén aos maiores, de que se conciencien co medio ambiente, que o protexan e que o coiden. E, logo faremos un taller de, de shaper, virá un chico daqui do Concello chamado Luis Cancio, que ten un taller onde fai tablas da marca Stinky Tozu. El pois, explicarános un pouco como é os materiales das tablas, a fabricación, a elaboración e todo iso.